Gracias, señora presidenta, señores do Partido Popular, señor Vázquez, señor Beiras. Comezarei confesando que me sinto raro con esta situación, porque cando un sube a esta tribuna moitas veces agradece o calor dos seus. Tanto é así que antes de subir aquí lembreime dunha película de Woody Allen, Bananas, e estive tentado de imitar a Estea. Intervir, decir unha frase contundente, facer unha pausa, ir correndo o escano, aplaudirme e volver a subir. Pero por moito que me sinta raro, e teña que admitilo, considero que a resposta que estamos dando os grupos parlamentarios da oposición é necesaria e total e absolutamente xustificada. Un parlamento non pode convertirse nun clube privado no que está reservado o dereito de admisión. E hai que comprender que vivimos unha situación social explosiva. E, polo tanto, eu invito aos diputados e as diputadas do Partido Popular e a señora presidenta a que reflexionen sobre medidas que consisten en botar máis gasolina ao lume. Hai unha indignación xustificada. Por poñer un exemplo, despois de terse comprometido claramente a Xunta de Galicia e o Goberno Central a construir o dique flotante na ría de Ferrol, agora, despois de ter xogado ca necesidade da xente, ca desesperanza por non ter traballo de miles de traballadores, agora, onde dixen digo, digo Diego, escudándose nunha presunta decisión da Unión Europea, e eu pregúntome se as normas de libre competencia que proíben axudas públicas non rixen para os esteleiros da Baía de Cádiz, onde hai un dique flotante do Grupo Navantia, construído con recursos públicos, ou non rixen, por poñer un exemplo, as axudas á banca. Polo tanto, hai que comprender esa situación de indignación e a resposta non pode ser pechar as portas deste Parlamento. Pero, en calquer caso, e entrando en materia, señora conselleira, aínda que a noticia apenas tivo eco nos grandes medios de comunicación, hai uns días, dous eminentes economistas do Fondo Monetario Internacional, entre eles o economista xefe desta institución, presentaban o informe Erros nas previsións de crecemento e multiplicadores fiscais. Neste informe recoñécese que o FMI equivocouse ao prever as consecuencias das políticas de recortes exixidas aos países con problemas económicos. Mesmo os economistas pediron perdón polos seus erros de predición. Sei que incurriron nun erro matemático. Subestimaron o impacto das mal chamadas políticas de austeridade na suba do paro, na caída do consumo interior e, como consecuencia de todo iso, erraron tamén na predición dos ingresos fiscais. Que se vai facer, señorías? Errar é humano. Todos erramos. Por iso, é de esperar que os millóns de persoas que engrosaron as listas do paro nos países da periferia europea, que os cidadáns que viron como lle recortaban de xeito brutal os seus dereitos e prestacións sociais, sexan comprensivos e non llo tomen a mal. Pero feita esta ironía, señora conselleira, e vindo de quen ven este informe, moito me temo que non estemos precisamente ante un exercicio de humildade e de autocrítica, senón ante un monumental exemplo de cinismo. O mesmo cinismo que practican vostedes cando afirman, en contra de todas as evidencias, que con estes orzamentos a solvencia de Galicia está garantida, que nos sitúan na senda do crecemento e, ademais, son os orzamentos máis sociais da historia. Señorías, comezo a miña intervención cunha alusión ao informe do FMI por dous motivos. O primeiro, para chamar a atención sobre a brutalidade dunha concepción de economía que non ten en conta as persoas. Ao cabo, tratouse, como xa dixen, presuntamente, de que escolleron un modelo matemático equivocado. Porque a economía, señores do Partido Popular, non é un fin en si mesmo. A economía ten que estar ao servizo das persoas. Ten que ser un medio para que todas as mulleres e todos os homes poidan disfrutar dunha vida digna. Decíao con outras palabras Keynes, e non cito precisamente a un economista revolucionario. As decisións que comprometen o porvir das persoas
non se poden inspirar nunha estricta previsión matemática. Esta concepción fría e desalmada da economía, carente da máis mínima sensibilidade social, foi o que levou o propio FMI a alertar sobre o perigo da longevidade. Unha alerta levada até o paroxismo polo ministro de Economía xaponés, que se referiu aos vellos como unha carga fiscal nacional e invitounos a que se desen presa en morrer. Esta concepción fría e desalmada da economía é a que aplican vostedes, señora conselleira e señores do Partido Popular. Síguense comportando como fríos contábeis, sen ter en conta as dramáticas consecuencias sociais das súas políticas económicas. Vostedes a presentan como un éxito a rapidez con que o novo goberno elaborou este proxecto de orzamentos e a presentouno a esta Cámara, cando en realidade esa rapidez tan só é unha mostra da súa incapacidade, porque non hai maior mostra de incapacidade que a contumacia á hora de perseverar no erro. Como decía Einstein, loucura é repetir unha e outra vez o mesmo esperando resultados diferentes. E este é o segundo motivo polo que comezo a miña intervención aludindo ao informe do FMI. Que máis ten que pasar para que se decaten vostedes dunha vez que estas políticas non serven? Que son contraproducentes, como recoñece nada máis e nada menos que o propio FMI. Que máis ten que pasar para que renuncien dunha vez ao seu inmobilismo? Desde o inicio da crise, o BNG advirtiu que non pode haber crecemento se se renuncia a políticas anticíclicas. O efecto reactivador do investimento público para que actúe como locomotora da recuperación. Non pode recuperarse a demanda interna con medidas que reducen a capacidade de consumo de amplos sectores da sociedade. Nin se pode acadar o equilibrio das contas públicas se a obsesión polos recortes provoca que a economía se deprima aínda máis e a caída, por tanto, da recaudación. As políticas de recortes só contribúen a alimentar unha espiral perversa. Son tanto como sacarlle o oxígeno ao enfermo cando este está na UCI. Señora conselleira, xa hai dados abondo para constatar o que estou dicindo. Nas previsións dos orzamentos do 2012, sinalábase que o PIB galego medraría este ano un 1,1%. Grazas, seica, a contribución positiva do sector exterior e o mellor comportamento do sector privado. A triste realidade é que as súas políticas de recortes, unidas ás primeiras medidas adoptadas neste primeiro ano de mandato polo señor Rajoy, provocaron a entrada en recesión da economía galega cunha caída do Produto Interior Bruto do 1,1% en 2012. Como lle recordou o noso portavoz de Facenda, Carlos Eimerich, na súa comparecencia en comisión, vostedes efectivamente acertaron a cifra, un 1,1%, pero enganáronse no signo. E o resultado é nada máis e nada menos que unha desviación do 200% a respeito das súas previsións. No proxecto de orzamentos que hoxe debatimos, estiman unha caída do PIB en 2013 do 0,9%. Como a desviación a respeito das previsións sexa igual o ano 2012, que Deus nos colla confesados. Pero que, ademais, todo indica que vostedes están subestimando a gravedade da recesión na que se atopa sumida a economía galega. Prevén que a chega da demanda interna mellore unha décima, mas é probável que no 2013 a demanda interna contráiase moito máis do previsto, porque a caída programada do consumo público sumarase tamén unha maior caída do consumo privado. Como se adiantan, por certo, as previsións de numerosos centros de investigación económica. Iso sí, vostedes recoñecen implícitamente que as súas políticas son responsáveis da maior parte da recesión prevista, o prever que a contracción do investimento público sexa a principal componente negativa do PIB. Se falamos do paro, señora conselleira, as previsións deste proxecto de orzamentos xa se viron superadas, antes sequer
de que culminase o seu trámite parlamentar. Quero lembrarlle que o cadro macroeconómico dos orzamentos vixentes pronosticaba que a taxa do paro en Galiza reduciríase lixeiramente no ano 2012, até acadar o 16,4%. E a realidade xa a coñece. Segundo a enquisa de poboación activa, no último trimestre de 2012, a taxa de desemprego situouse no 21,28%. En contra das súas previsións, o paro en Galiza, lonxe de mellorar, incrementouse en 2012 en 37.000 persoas. Un crecemento do 15,4%, superior á media estatal, pese á sangría da emigración juvenil. E o número de ocupados descendeu en perto de 50.000 traballadores, nunha nación como Galiza que xa partía dunha taxa de ocupación entre as máis baixas de Europa. Repito, señora conselleira, señores do Partido Popular, o que decía Einstein. Loucura é repetir o mesmo unha e outra vez esperando resultados diferentes. Pero no seu caso, quero ser xusto, non é loucura, é fanático dogmatismo neoliberal. E os resultados deste fanatismo están á vista. Desde que vostedes gobernan, o número de parados incrementouse en Galiza nun 70,5%, fronte ao 48,7% do conxunto do Estado. Só Asturias presenta un crecemento superior. Señores do Partido Popular, fronte á súa propaganda, estes orzamentos van traer máis paro e máis recesión. Son uns orzamentos profundamente antisociais e, ademais, deixan a Galiza ao borde da insolvencia. Non existe ningún cambio de estrategia. A pretendida viraxe cara a políticas de crecemento fica reducido a un mero eslogan propagandístico. Por moito que vostedes queiran enmascarar a realidade cun fantasmal fondo de crecemento, os dados falan por si sós. A pesar do discurso da austeridade, as únicas partidas de gasto que medran son as da presidencia da Xunta e as da débeda pública, que absorbe nos seus distintos conceptos máis de 1.100 millóns de euros. O pretendido aforro no gasto corrente descansa nunha medida inxusta, como é a rebaixa das retribucións dos empregados públicos. Unha medida que castiga aínda máis a un colectivo que viu como nos últimos anos reducíase de xeito brutal o seu poder adquisitivo. E unha medida, ademais, que contradí os compromisos adquiridos polo señor Feijóo, aínda que, por desgraza, teño que admitir que isto sí que non representa ningunha novedade. E aínda así, o peso dos gastos correntes nestes orzamentos segue a estar 2 puntos por riba do que tiña nos orzamentos iniciais do ano 2009. Os investimentos reais redúcense en máis dun 10% a respecto dos orzamentos iniciais de 2012 e os gastos de capital no seu conxunto caen por riba do 11%. En termos consolidados, a capacidade real de gasto das consellerías e do sector público autonómico, o gasto total non financeiro, redúcese en máis de 655 millóns, o que equivale a un recorte superior ao 7% a respecto dos orzamentos de 2012. As políticas de apoio aos sectores produtivos recórtanse con carácter xeral en taxas moi superiores á redución media dos orzamentos. Non hai ningunha priorización que permita adiviñar unha estrategia de desenvolvemento económico sectorial. Ulo, impulso a economía productiva. Ulo, no recorte de 67 millóns de euros ás políticas económicas sectoriais. A non ser, señora conselleira, que entendan por impulso da economía productiva o incremento da dotación destinada a solo industrial. Como se o problema nestes momentos fose a carencia de solo industrial, por moito que o país este cheo de parques empresariais ocupados por unha vaca e un puticlub. Ulo, políticas para cambiar o modelo de crecemento. Ulo, no recorte do 12% en I máis D máis I. Un recorte a sumar a caída do 29,41% no período 2009-2012.
no recorte de 19,7 millóns de euros ás universidades, nos novos recortes nos outros eidos de educación. Ulo. Teñen o cinismo de referirse a estes orzamentos como os máis sociais da historia, escudándose no efecto estatístico de que a reducción do orzamento total implique un incremento do peso relativo das partidas que absorben máis gasto. Pero a realidade é que son as políticas sociais as que soportan a maior parte dos recortes. Máis de 489 millóns de euros, aproximadamente o 71% do recorte total, o que se traducirá nunha maior degradación dos servizos públicos e das prestacións sociais. Ulo, pois, maior peso do gasto social. Repito, señora conselleira, ulo, pois, maior peso do gasto social. No recorte dun 40% nas partidas destinadas a combater o desemprego. Galiza vai lanzada a superar a marca histórica dos 300.000 parados. E vostedes recortan un 40% nos recursos para políticas de emprego. Ou no recorte dun 45% nas políticas para a vivenda. Esa é a súa sensibilidade social. Mentre se vive o vergoñento drama social dos desafiuzamentos, vostedes reducen o orzamento en vivenda nun 45%. A súa, señores do Partido Popular, señores do Goberno da Xunta, é unha escolla ideolóxica. Mentre se aumenta a partida destinada aos profesores de religión e a centros de formación profesional privados concertados, reducen unha cuarta parte as partidas destinadas á cultura e á lingua galega. A lingua galega adícanse un terzo do que lle adicaba o goberno Fraga. Estou establecendo a comparativa co goberno Fraga, señores do Partido Popular, en 1993, hai 20 anos, ademais tamén nun período de recesión, un terzo do que se adicaba hai 20 anos. O pasado domingo, señores do Partido Popular, miles de persoas volveron a teigar as rúas de Santiago dicindo queremos galego e exixindo unha modificación das súas políticas lingüísticas. Pero vostedes tampouco neste tema están dispostos a escoitar, a abdicar do seu sectarismo. Estes orzamentos son unha proba máis da súa vontade de desmantelar a nosa lingua e a nosa cultura, da súa renuncia a unha política de normalización lingüística merecente dese nome e da súa vontade de acabar coa creación e difusión cultural en galego. Pero, señores do Partido Popular, as súas políticas orzamentarias non só son antisociais, non só traerán máis paro e recesión. As súas políticas están colocando a Galiza tamén ao borde da insolvencia. Este mesmo mes apresentouse oficialmente o informe do Consello de Contas correspondente ao exercicio 2010. Xa non é un borrador, señor Feijóo, xa non é un borrador, xa é un informe oficial. Quedaron ao descuberto as súas trampas contábeis. Transferiron de xeito irregular en 2010 411 millóns de euros o exercicio seguinte para cumprir deste xeito os obxectivos de déficit. 411 millóns de euros, o 0,5% do Produto Interior Bruto galego. Se imputamos ese gasto o exercicio 2010, o déficit tería sido un 20% superior e Galicia estaría entre as comunidades máis incumplidoras, superando amplamente os límites establecidos polo Goberno Central. E miren, señores do Partido Popular, non nos parecería mal se ese recurso déficit fose destinado a reforzar os servizos públicos e as políticas sociais. Como é sabido, o BNG non comulga co dogma do déficit cero. O problema é que as súas políticas nin serven para sair da crise, nin serven para equilibrar as contas públicas. O problema, señor Feijóo, é que se está quedando sen argumento. Estamos ante a caída do mito da solvencia. Recurre a trampas contábeis e ao endebedamento para cumplir os obxectivos de déficit. 7.622 millóns de débeda en 2012,
outros 641,7 millóns previstos para 2013. E a iso hai que sumar máis de 3.000 millóns de euros en colaboración pública-privada. Os seus gobernos xeraron máis débeda que os anteriores gobernos galegos xuntos. E a consecuencia é que se están quedando sen marxe para a financiación. Venden como un éxito que a Xunta veña de colocar 1.024 millóns de euros de débeda pública, mas para 2014 só lle queda escasamente 600 millóns de euros. Quizá por iso, señor Feijóo, pasada a campaña, esquecéndose do seu principal reclamo electoral, xa está preparando o terreo para xustificar o recurso futuro da Xunta de Galiza ao Fondo de Liquidez Autonómica. Señores do Goberno, señores do Partido Popular, é falso que estes sexan os únicos orzamentos posibles. É rotundamente falso. É falso que non haxa marxe para practicar outras políticas. Vostedes concentran o axuste no gasto e non nos ingresos. Siguen preferindo que os que máis teñen paguen menos. Podían actuar sobre os mínimos exentos no imposto do patrimonio e sobre os tipos de gravame do IRPF para incrementar a contribución das rendas e patrimonios máis elevados. Podían implantar un imposto sobre as grandes superficies comerciais. Poderían ter establecido un imposto sobre os depósitos bancarios, como fixeron outras comunidades autónomas, que agora terán que ser compensadas polo Estado en virtude da sentencia do Tribunal Constitucional. Por certo, señor Feijóo, señora conselleira, señores do Goberno da Xunta de Galiza, aínda non escoitei a súa opinión, a opinión do Goberno galego, sobre o fraude de lei cometido polo Goberno central, o criar un imposto sobre os depósitos bancarios a un tipo do 0% para non deixar marxe de manobra ás comunidades autónomas. Miren, isto só ten un nome: fraude de lei, piratería política e legal, para protexer a banca e asfixiar as comunidades autónomas. E logo, vostedes que calan nesta cuestión, enchen a boca apelando á legalidade cando o Parlamento catalán proclama o dereito a decidir do pobo catalán. Un exemplo máis, isto que estou comentando, ese fraude de lei, da grande coalición reinante no Estado, a coalición Banca-Goberno Central. Un goberno central que intensifica a transferencia de rendas cara ao capital financiero a costa de empobrecer a maioría social, unha banca que en correspondencia prefire financiar o Estado central e non as comunidades autónomas para provocar a súa intervención polo goberno central, unha intervención das comunidades autónomas que é usada para desmantelar servizos públicos e prestacións sociais e así intensificar esa transferencia de rendas ao capital financeiro. Señores do Partido Popular, así funciona o circuito perverso desa grande coalición Banca-Goberno Central. Pero volvendo ao tema, vostedes, en vez de exixir que pague máis, que máis ten, prefiren introducir bonificacións fiscais que beneficiarán a grupos de contribuintes con patrimonios elevados. Ou subir impostos indirectos e taxas e prezos públicos diversos baixo os que se agocha o mal chamado copago. Ese é o seu xeito de entender a equidade e a xustiza social. Vostedes xustifican a súa negativa a mellorar a progresividade no IRPF e no imposto do patrimonio dicindo que a cantidade que se recadaría sería moi baixa, moi cativa. Pero sería abondo, señores do Partido Popular, para evitar a tesoira nos comedores escolares e no seguro dos mariñeiros, ou para manter preescolar na casa e o noitebús. A súa é unha escolla ideolóxica e é tamén unha escolla de clase, recurtar a maioría para favorecer os que máis teñen. Pero, ademais, vostedes aceitan e aplauden deseños estatais claramente perxudiciais para Galiza. Non poden, por tanto, escudarse en que non teñen marxe. Antes puxen o exemplo do imposto sobre os depósitos bancarios.
Pero hai moitos máis exemplos. Podían instar o Estado a que combata o escandaloso volumen de fraude fiscal. Ou acaso non ten repercusión nas transferencias do Estado a Galiza? Pero non o fan, e máis, aplauden as vergoñentas amnistías fiscais. Podían pedir que o Estado compense a suba do IBE de 2012, como están a solicitar outras comunidades, unha suba da que Galiza non recibeu nada, malia encarecer os nosos contratos públicos de todo tipo, pero non o fan. Podían opoñerse a que un decreto estatal permita que as compañías eléctricas repercutan na factura da luz os tributos que gravan a xeración eléctrica, pero non o fan. Unha medida que reduce a nosa marxe como país para agravar máis a xeración eléctrica a partir da explotación dos nosos recursos naturais, dos galegos e das galegas, e unha medida que pode facer que os galegos e as galegas acaben pagando máis pola luz que os habitantes das zonas importadoras de electricidade, o cal é unha auténtica aberración, e vostedes nada dixeron. Pero tamén podían cuestionar a distribución dos obxectivos de déficit, e tampouco fan. A porcentaxe de déficit público atribuíble ás comunidades autónomas é sensiblemente inferior á porcentaxe do gasto público que as comunidades autónomas teñen a responsabilidade de xestionar. E aínda así, o Estado central imponlle ás comunidades autónomas uns límites de déficit moito máis estrictos dos que se establece para sí mesmo. Unha vía para dictarlle as políticas, para obligalas a ir desmontando os servizos públicos e as prestacións sociais. E máis, o Estado négase a que a flexibilización de obxectivos de déficit autorizada pola Unión Europea repercuta tamén na aplicación dos obxectivos de déficit fixados para as comunidades autónomas. E vostedes aceitan. Polo tanto, non poden decir que non teñen marxe, porque o aceitan. E aceitanno, señores do Partido Popular, señores do Goberno da Xunta, porque vostedes non actúan como goberno dunha nación que se chama Galiza, senón como unha delegación do goberno español en Galiza. E por último, pero non menos importante, podían reclamar outro modelo de financiación para Galiza, porque o actual sistema que vostedes asinaron non asegura a autonomía e suficiencia financeira de Galiza. Vostedes podían reclamar que o imposto de sociedades se incorpore a nosa cesta de tributos para que empresas como Inditex, como Unión Fenosa, como Citroën, tributen aquí e non en Madrid. Un imposto de sociedades, por suposto, reformado, para evitar situacións vergoñentas, como que as grandes empresas tributen a un tipo efectivo do 9%, incluso menos, frente ao mínimo do 15% dos traballadores e traballadoras. Miren vostedes, en Galiza viven 3 das maiores fortunas existentes no Estado español. Vostedes podían demandarlles un maior esforzo fiscal e defender un modelo que asegurase a súa repercusión na facenda galega, pero tampouco o fan, señores da Xunta de Galiza, señores do Partido Popular. Porque, como dixen antes, a súa é unha escolla ideolóxica e de clase, pero tamén é unha escolla nacional. Xo dixo o señor Feijóo, o que máis me preocupa é que Galiza non sexa un problema para España. Iso o que lle preocupa ao señor Feijóo, non que as políticas do Estado sexan un grave problema para Galiza. Por iso vostedes fan deixación da súa primeira e principal responsabilidade, que é defender os intereses de Galiza. Por iso, o señor Feijóo, en vez de defender os intereses de Galiza fronte ao Estado, prefire facer de ariete das reivindicacións de soberanía de Cataluña. Señora conselleira, señores do Partido Popular, xa conclúo. Vivimos tempos de secuestro da democracia. Quérese debilitar a capacidade de decisión no eido económico dos poderes democráticos. Os cidadáns perciben que na tomada de decisións os seus intereses son sacrificados para cumplir os dictados dos grandes poderes económicos. E estes orzamentos son un paso máis nesa dirección. Estes orzamentos e o conxunto das súas políticas
representan un auténtico homicidio para a nosa economía. As consecuencias xa se estamos vendo, señora conselleira. A recesión convertida nunha grande depresión. A destrucción, o desmantelamento progresivo do noso tecido productivo. E tamén o incremento da pobreza e da exclusión social até límites total e absolutamente escandalosos. E frente á indignación e á desesperación que isto provoca, a súa resposta é non escoitar a xente, non ter disposición a rectificar, non ter disposición a cambiar o rumo. A súa resposta é acuartelar o Parlamento, pechar o Parlamento o seu lexítimo dono que é o pobo galego, afondar aínda máis no distanciamento entre as institucións representativas e os seus representados que son os cidadáns. O BNG, señorías, sinxelamente non está disposto a tolerarlo. Moitas grazas. Gracias, señor Jorquera. Grupo Parlamentario